A Asociación de Veciños Breogán do barrio do Piñeiriño de Vilagarcía impulsa un gran festival solidario. Vaise celebrar o vindeiro domingo 21 de abril a partir das 12 do mediodía. Haberá concertos na rúa Camilo José Cela e, empezarán actuando os rapaces de Rompe Calaveras, logo estará Pedro Vi, Dani Barreiro, tamén contamos con dúas DJs, la Yaya DJ e Cris DJ. Estamos encantados, insisto, de participar. O festival inclúe un espazo gastronómico e tamén varios postos. Todo o recadado irá destinado para Amencer as Paz, centro que atende a persoas con parálise cerebral e outras patoloxías que está asentado neste barrio. Vai haber distintos medios para colaborar, nos vamos a poñer as nosas mesas de artesanía tamén, existirá tamén a opción de consumir unha tapa solidaria e, ademais diso, unha fila cero que poñeremos ali como uns petiños para quen queira que colaborar, que colabore, pero sobre todo o que agradecemos é que a xente se veña a divertir con nós. A implicación da rapazada do centro está sendo xa todo un éxito, máis alá de gañar visibilidade, tamén conseguirán financiar algunhas das súas necesidades. O recadado irá destinado a sistemas alternativos de comunicación. Agora mesmo a tecnoloxía está avanzando, pero igualmente todo o que é referido a discapacidade suele ser moi costoso e con isto poderemos chegar a ter un sistema que os chicos que non teñen nada de mobilidade se poidan comunicar coa vista, o sistema TOBI que estamos implementando ahora nos centros, e si incluso a recaudación fora moi xenerosa, pois iría destinada a unhas barras paralelas para que poidan facer a fisio. O Concello de Vilagarcía tamén colabora con este festival que, sen dúbida, encherá de festa e solidaridade un dos mellores barrios do mundo.